Ribeira vestirase de mar e de artesanía do 13 ao 16 de agosto coa Artemar. Preto dun centenar de postos integrarán a feira na que non faltarán espectáculos nocturnos e para todos os públicos. Un dos clásicos do verán de Ribeira é a Feira Artemar, cita ineludible que regresa ao municipio coa súa 19ª edición. Este ano desenvolverase do 13 ao 16 de agosto e estará formada por preto dun centenar de postos repartidos por diferentes puntos do municipio. Que van a facer as delicias de todo o mundo, porque ademais de produtos de venta, pois haberá espectáculos infantís, animación na rúa, espectáculos nocturnos, todo a cargo da empresa MB, que está especializada en este tipo de eventos. En esta nova edición, pois hai propiciado xa polo remate das obras na Plaza do Concello. Imos a ter ali stands na propia plaza. Ven haberá postos na Rúa Rosalía de Castro e na Rúa de Galicia. Fomentará unha sinerxia co Concello local, que, creemos que é moi propicia, porque vai a xerar unha afluencia de xente importante no pobo, ademais de que van a estar todas as rúas decoradas con motivos artesanais e mariñeiros, que propiamente xa unha exigencia que está nos plegos, e tamén se volverá a ter o concurso de decoración de locais para involucrar o comercio ribeirense. Temos que é unha posibilidade importantísima de dinamizar o comercio local e as rúas de Ribeira, un impulso económico ao tecido comercial e hosteleiro. Ademais, sabemos que hai un nicho tamén de artesáns aquí no Concello, entón, dentro do que é a organización da feira, temos reservado un 50% de bonificación aqueles stands que sexan que teñan o seu domicilio fiscal no Concello de Ribeira. Unha das novidades deste ano é a recuperación da localización dos postos en zonas centrais, como a Praza do Concello. Este ano a gastronomía se instale, como foise noutras edicións, na Praza do Concello, e sí que nos parece tamén un bo punto para que se podan facer espectáculos. Entón, como se van a facer varios espectáculos, un de lume e outro de outro tipo, ímonos a dividir en dúas zonas, uns no Porta do Sol, que nos parece funcionou en un sitio idóneo, e outros na propia Praza do Concello. Haberá diferentes actividades como ordeos infantís e tamén os espectáculos nocturnos cada xornada. Esta nova edición abrirá as súas portas o xoves 13 ás 6 da tarde e pecharase a primeira xornada á medianoite. O 14, 15 e 16 estará activa de 12 a 3 e de 6 ata 2 da mañá.